Iniciamos a creación dun tutorial sobre un xogo, francotirador. Abrimos un documento de Flash. Escollemos nas propiedades do documento 550 por 400 píxeles e seleccionamos 30 fotogramas por segundo. Imos realizar un rectángulo negro de 1100 por 800 píxeles. Debuxamos o rectángulo e escollemos o seu tamaño. Convertimos en símbolo. O símbolo debe ser un clip de película. Chamámoslle obxectivo e fixámonos que o rexistro estea no centro. Imos debuxar un círculo e facer o obxectivo do noso francotirador. Cambiamos a cor do círculo e escollemos un ancho de 150 e un alto de 150. As coordenadas do círculo serán x menos 75 e y menos 75. Así, se suprimimos o círculo, nos quedará un oco dentro do noso rectángulo. Completamos agora a mira do tirador. Facemos unha circunferencia de 60 píxeles de ancho e 60 píxeles de alto. E situámola en x igual a menos 30 e y menos 30, para que estea centrada coa outra. Imos facer dúas liñas que nos indiquen a mirilla do tirador. Escollemos o ancho da liña, escollemos a ferramenta liña e debuxamos unha liña vertical e unha liña horizontal. Debemos asegurarnos que as liñas están centradas. Esa será a mira do noso tirador, do noso rifle. Saímos do símbolo. Imos ver como quedaría na liña do tempo e a ese clip de película poñemos un nome de instancia de obxectivo. Cambiamos o nome da capa para identificalo. Creamos unha capa nova que situamos debaixo da capa do obxectivo. Imos de chamar persoas. Nesa capa debuxaremos persoas e unha cidade. Ocultamos a capa do obxectivo e agora imos debuxar unha cidade para os nosos enemigos. Imos escoller a opción de cuadrícula. Veremos a cuadrícula que podemos editar, escoller o seu ancho. Aí están as opcións de ancho e alto de cuadrícula. Nos valen 18 píxeles. E agora imos facer que o axuste das nosas liñas sexan a esa cuadrícula que temos definida. Escollemos as cores para a liña e para o fondo dos edificios que formarán a cidade e comezamos a debuxar. Vemos que as liñas feitas coa pluma se nos axustan as liñas da cuadrícula. Debuxamos a cidade empregando a ferramenta pluma para poder encher de cor facilmente. Da igual que se nos vaya por fora do debuxo, por fora do lienzo. Agora o que faremos será encher de cor ese contorno de cidade que temos debuxado. Escollemos a cor e enchemos de cor gris. Ben, debuxaremos agora unhas fiestras e unhas portas na nosa cidade. Escollemos a cor de liña e sin recheo. Debuxamos unha fiestra, seleccionamos e copiando e pegando iremos facendo as diferentes fiestras da nosa cidade. Facemos primeiro o edificio da esquerda e copiando e pegando podemos facer o resto das fiestras. Así iremos completando o contorno dunha cidade. Sobre esa cidade deberemos dispoñer os enemigos aos que temos que disparar. Vemos como con control C podemos copiar esas dúas fiestras e con control V podemos pegar esas dúas fiestras. Están perfectamente axustadas a cuadrícula e perfectamente alineadas. Para facer as portas
O único que temos que modificar é o tamaño, o ancho e o alto da debuxo base, do debuxo rectangular base. Situámoslo no sitio que desexamos e copiando e pegando completamos o resto das portas. Ben, si debuxamos a porta fora do edificio da cidade, se nos vai quedar en blanco. O que imos facer é abrir os ocos das portas e das ventanas para que os francotiradores, se queremos, se poidan mover por detrás dese debuxo da cidade. Debemos ter cuidado de seleccionar solo a superficie, non as liñas das ventanas. E aí temos o debuxo completo da nosa cidade. Podemos completar algunha ventana máis na parte de abaixo, por si queremos mover algún dos enemigos pola parte de abaixo dos edificios. Cambiamos o ancho desa ventana e eliminamos a superficie interior. Si copiamos e pegamos unha porta, podemos facer unha porta para o edificio da dereita. E faremos unha ventana máis, un pouco máis ancha, na zona da esquerda da cidade. Ben, este será o debuxo da nosa cidade. Imos convertilo en símbolo, clip de película, e lle chamaremos cidade. O punto de rexistro debe estar no medio. Imos insertar un novo clip de película que se chame cabeza e debuxaremos a cabeza dos enemigos. Debuxamos a cabeza escollendo as cores de contorno e interior. E xa temos o clip de película cabeza na biblioteca. Faremos o mesmo, insertar novo clip de película, e este será o corpo dos enemigos. Escollemos a ferramenta liña, unha liña de máis grosor e mesma cor que a cabeza. Facemos o debuxo, o corpo, unha das pernas, a outra das pernas parece que están en movimento, e os dous brazos, un brazo e outro. Así temos o símbolo corpo, que é un clip de película. Da igual o tamaño, porque despois coa ferramenta escala podemos modificar o seu tamaño. Tamén o podemos modificar co ancho e co alto. Neste caso, o que queremos é que quede proporcionado o debuxo que fixemos. Parexemos a transformar e poderíamos escoller escala ou escalar e girar para escoller unha porcentaxe. Neste caso, unha porcentaxe do 20%. Isto dependerá do tamaño do debuxo. Facemos o mesmo ca cabeza. Colocamos a cabeza sobre o corpo e escollemos a ferramenta escalar e girar para escoller un tamaño. Ben, para situar a cabeza sobre o corpo debemos desactivar a opción de ajustar a cuadrícula. Senón, o que sucede é que nos axusta a cabeza e o corpo a cuadrícula. Desactivamos axustar a cuadrícula e situamos a cabeza sobre o corpo. Movemos o corpo un pouquiño e aí temos un dos nosos enemigos. Que o que queremos facer agora? Convertilo nun clip de película que lle chamaremos persoa. Temos que fixarnos que o rexistro estea no punto central e aceptamos. Esa persoa ten unha cabeza e ten un corpo. Entón xa temos o obxectivo, cidade e as persoas. Creamos unha capa nova que será a capa de accións.